ben como na rúa saben ben do que estamos a falar, pero, Héctor, cando falamos do bruxismo, que é exactamente? Pois falamos de apretar os dentes. De apretar os dentes cando non necesitamos mastigar, ou seja, de que, porque sí, pode ocurrir polo día ou pola noite, estar apretando os dentes, que pode ser simplemente este feito de facer así, estar apretando a parte de arriba contra a parte de abaixo, ou directamente tamén xirala de lado a lado e vamos desgastando as pezas, vamos facendo dano nos dentes, pero tamén en todos os músculos da cara. Pero que síntomas ten? É dicir, cando temos que falar de bruxismo ou cando temos que falar de que pechamos a boca normal? Claro, unha cousa é o que decimos, é pechar a boca normal, e outra cousa, como decimos, ese apretar de dentes e que realmente acaba... Mira, se por exemplo, se ti vas dormir e cando te levantas pola mañá parece que che doe toda a cara, que tes como os músculos contraídos, douche o cuello, douche a cabeza, e dis, ai Dios, doime todo, de que sería? Pois ollo porque igual polas noites estás tendo bruxismo. Tamén hai outro síntoma que é moi habitual nas persoas que ademais de apretar forte a boca, tamén xiran de lado a lado, que van desgastando todas as pezas, porque unha peza vai rillando contra a outra, vai frotando, vai chasqueando, e ao final vanse desgastando as pezas, quedan como aplanadiñas por arriba. En vez de ter o clásico dibuixo que temos por aquí, este clásico dibuixo que teñen os dentes, as moas sempre por arriba, quedan planas, totalmente planas, e vanse desgastando, porque ao final de tanto frotar, pois quedan... Claro, estamos facendo como un traballo de banistería nocturna, sen darnos conta, non? Limando todas as pezas. Pois ollo, coidado, entón, recapitulamos síntomas, non? É dicir, como ben dicía Héctor, se nos levantamos pola mañá, non? Con esa dor de mandíbula, que mesmo nos dicías, dor de cabeza, sensibilidade, e claro, que temos porque bruxismo, todos ¿no? estes músculos da mastigación que temos por aquí van apretando, están toda a noite, traballa, todos estes músculos apreta, solta. Ao final, claro, levantaste con todo isto contraído, con dor de cabeza, e ao final eso acaba pois provocando dor de mandíbula, e tamén de sensibilidade dental, porque desgastamos todas as pezas, cargamos o esmalte, desaparece ese esmalte, e aumenta a esa sensibilidade dental ao frío e ao calor. Non, é que agotas o escoitarte, Héctor, pero claro, todo o bruxismo é igual ou hai tipos de bruxismo? Hai tipos, hai diferentes tipos de bruxismo. Hai un que pode ser, hai que diferenciar porque pode ocurrir ou polo día ou pola noite. Hai persoas que polo día, cando se poñen nerviosas, por exemplo, ou ás veces que están esperando algo, están como un pouco en tensión, están aí, apreta nos dentes. Ese sería o diurno. É menos frecuente. O máis habitual é pola noite, cando estamos dormindo, que estamos, como decimos, ou vemos aí, ou ben apretando, que sería directamente toda a noite facendo isto, un contra outro, chasqueando os dentes, ou fregando neles, é dicir, movemos o maxilar superior contra o inferior, e vamos rillando, e acabamos, pois eso, desgastando as pezas. Pero, Héctor, por que hai bruxismo e por que hai cada vez máis bruxismo? Pois mira, unha parte tamén é unha parte ansiosa, é dicir, a ansiedade acaba producindo este bruxismo, que esteamos aí rillando, imos para a cama coas preocupacións, dándolle voltas á cabeza e acabamos con esa ansiedade que acaba frotando, facendo que frotemos nos dentes. Pero tamén ten unha orixe xenética, hai unha parte aí que non se acaba de explicar e que ten esa orixe xenética. Logo hai outras enfermidades, outros problemas de saúde que nos poden acabar provocando este bruxismo. Falamos de hiperactividade, de epilepsia, de problemas de sono, ese estrés que tamén afecta, incluso o consumo de determinados fármacos. Curiosamente, as persoas que toman antidepresivos teñen máis probabilidades de acabar tendo este bruxismo polas noites. E isto entendo que non o podemos tomar de xeito baladí, non? É dicir, que consecuencias ten estar rechinando os dentes todas as noites? O primeiro, non descansar ben, porque claro, se ti estás toda a noite aí apretando os dentes, ao final levantaste con dor de cabeza, doencho todos os músculos da cara, como se te veras toda a noite mastigando chicle, e dalle. Entón, primeiro, non descansas ben. Segundo, vas desgastando todas as pezas por encima. Poden mesmo chegar a romper. Hai persoas que chegan con roturas dentais, de tanto apretar, van sufrindo as pezas e acaban rompendo. E logo, por suposto, esa sensibilidade dental da que falábamos, porque imos cargándonos o esmalte e que quedamos en pezas. Ao final teñen que acabar poñéndonos implantes porque fuimos rompendo pezas ou desgastando pezas por culpa deste bruxismo. Así que temos que tratalo porque, afortunadamente, hai tratamento para ele. E que se pode facer contra o bruxismo? Entendo, eu escoitar as férulas de descarga, e que non sei se son eficaces... Temos por aquí unha férula de descarga, que son máis ou menos como unha cousa así, é como un protector de boca, como ese que se usan
algúns deportes, non? Que se pon este protector directamente na boca, fan os odontólogos, fan uns a medida, tamén nas farmacias a veces atopamos algúns un pouco estándar, o ideal sempre é ir ao odontólogo que nos falga unha medida, pero claro, non é para todos os bolsillos. Desgraciadamente, estas férulas de descarga teñen un prezo bastante elevado. Isto o que axudaría non soluciona o bruxismo, porque as causas non a van solucionar, pero si é certo que cando apretamos os dentes, gracias a isto non van estar sufrindo, non vamos a ir desgastando as pezas e non van sufrir e non imos protexelas dese rilla que rilla toda a noite. Despois hai outros tratamentos. Como cales? Podemos, por exemplo, pois mira, dende o máis sinxelo, que serían unhas infusións relaxantes para tratar de disminuir esa ansiedade nocturna e dormir un pouquiño mellor, hai xente que llevan ben, logo ás veces temos que recurrir a outro tipo de fármacos para dormir un pouquiño mellor, fármacos máis relaxantes musculares e demais, que se darían nalgúns casos, e temos por aquí tamén o botox, a toxina botulínica, porque en algúns casos hai que inxectala nestes músculos para paralizar na mandíbula, xusto, para que queden un pouquiño máis relaxados e que non esteas aí toda a noite sufrindo con eses músculos. Inxéctase e vai normalmente no evento ben para persoas que non lles acabamos de solucionar ese bruxismo. E temos por aí unha serie de alimentos duros que non son nada favorecedores para o bruxismo. Pensa que temos as pezas moi delicadas, están desgastando, se están sufrindo, estamos apretando elas toda a noite. Se aínda lle metemos alimentos se está duros morrillando que temos por aquí, en noces durante o día, non? Claro, pois ao final poden acabar, temos por aquí estes clásicos doces tamén moi duros, froitos secos moi duros tamén, que poden acabar tamén provocando ese desgaste. Pero chámame a atención, Héctor, porque por todo o que nos estás explicando, realmente como motivo de máis peso é psicolóxico, é ansiedade, eses problemas cos que nos imos a cama, non? Na maior parte dos casos, sí. E o ideal sería, porque a férula de descarga, como digo, non soluciona o problema, simplemente fai que as pezas non sufran, pero é a causa orixinal, é o que habría que tratar, e moitas veces ese problema de ansiedade, de nerviosismo, de todo o día acelerados, vivimos pa a cama e seguimos dándolle voltas con eses pensamientos rumiantes, pois mañá teño que facer isto, teño que ir a outro, estás toda a noite como dándolle voltas á cabeza e acabas apretando os dentes precisamente por esa ansiedade, por ese estrés. Así que o ideal sería rebaixar un pouquiño ese nivel de ansiedade para rillar menos os dentes e que acaben sufrindo menos. Ademais que un son ata desagradable se dormimos acompañados, claro, escoitar aí alguén rumiando toda a noite. É que a persoa non se dá conta, a persoa que rumia, a persoa que fai este bruxismo non se dá conta, dáse conta co paso dos anos cando van desgastando as piezas, pero se ten o outro, o que simplemente non frota e simplemente apreta, outro escoita o rechinar de dentes. Outro está escoitando como, por eso é a outra persoa que durmo no noso lado que nos ten que decir polas noites, apretas moitos dentes, vamos a ver como podemos solucionalo. Pois creo que temos algunhas preguntiñas de WhatsApp sobre este asunto do rechinar de dentes, do bruxismo, que non podemos tomar a broma. O meu fillo estánlle saindo os dentes e fai moito iso de apretalos. Pode ser un problema? Mira, hai unha parte do bruxismo que sí que temos todas as causas, que xa falamos delas, e hai outro que se chama bruxismo fisiolóxico de dentición. É dicir, pode pasar nalgúnha etapa da nosa vida que apretemos os dentes, porque non é, igual non ten dentes, igual é un paladar contra outro, porque realmente é apretar, teñamos ou non dentes. E neste caso, se lle están saindo os dentes, sí que hai unha etapa da vida na que están saindo que os nenos tenden a apretar moito, ás veces para aliviar a dor, ás veces porque están notando aí eses dentes que saen, se é unha cousa temporal, igual que nos adultos, se o faz isto un mes e logo desaparece, tampouco hai que tratalo. E no caso dos nenos, pode ser ese bruxismo fisiolóxico que durante unha pequena etapa da súa vida e logo desaparece. Bueno, pois creo que temos outra preguntiña para ti, Héctor. Lin, que o bruxismo pode estar causado por parásitos intestinais, é certo? Isto é un mito moi estendido, xa vou dicir que é mito, xa dixen que era mentira, pero está moi estendido que os nenos dicen, bueno, se o teu neno fai isto dos nos dentes é que pode ter lombrigas intestinais. Non ten nada que ver. Nada que ver. Pode ter lombrigas intestinais, que eso sí que lle poden provocar ese picor na zona do ano, porque pola noite a lombriga chega ata o ano a depositar ali os ovos, é todo moi un pouco escatolóxico, pero o que fai a lombriga pola noite e realmente non ten nada que ver co feito de rechinar os dentes. Bueno, pois se queda tranquila esa naigo ese pai e imos pola última preguntiña. Pillei unha férula na farmacia, pero agora os dentes non me encaixan ben o morder, a que se debe? É que, como decíamos antes, nas farmacias... Claro, non facer a medida, non? Claro, incluso en internet venden este tipo de férulas de descarga,
Pero claro, cada persoa ten unha forma de dentición, cada persoa ten unha mordida, o ideal sempre é que che fagan a medida. É certo que é caro, non o imos negar, pero é certo, o ideal é que che fagan a medida para que non che alteren a forma dos teus dentes, porque se ti mercas unha que non se adapta moi ben, métela aí facendo forza, ao final acabas desprazando os dentes. Os dentes son moi móviles, precisamente por eso as persoas que levaron un corrector dental logo teñen que durante toda a vida levar esa férula porque se non a poñen acaban volvendo á súa posición normal. Entón, por eso, sempre o ideal é aforrar un pouquiño e coller unha que sexa adaptada. E invertir en saúde, porque moitas veces falamos de gastos superfluos, non? En suplementos, igual non miramos tanto para comprar un móvil, pero logo despois queremos eses cartos non gastalos nunha férula dental. Invertir nunha férula. Por certo, Héctor, que che quero facer unha preguntiña, agora que falábamos de pais, nais e aboas que nos están vendo, porque temos novidades importantes aquí en Galicia sobre a vacinación dos nenos, non? Moi importante porque está metendo unha vacina, non é unha vacina nova, pero si unha dosis de recordo, de reforzo do meningococo B. O meningococo B é unha enfermidade que pode ser letal, que unha de cada 10 persoas que teñen meningococo B acaba falecendo e moitos dos outros quedan con secuelas graves. E que vai pasar? Que aos 12 anos vaiselles poñer os nenos, a todos os nenos e nenas galegos, unha dosis de reforzo. Así que é moi importante acudir a poñer esta dosis de reforzo. Se temos algunha dúbida, se o noso neno ten 11, 12, 13, estamos aí, temos dúbidas, imos ao centro de saúde, preguntamos se lle toca ou non, e se lle toca, vamos confiar nesta vacina, que non é nova, que é a vacina de sempre, pero é necesario poñer unha dosis de reforzo os nenos de 12 anos porque está aumentando aí un poquinho a incidencia e queremos ter os nenos e nenas galegos ben protegidos.